Consideramos que o topónimo Agorada provén do latín aqua lata, auga conducida, elevada, locución composta polo acusativo do latín aqua, auga, e lata, femenino do participio pasado do verbo fero, levar, conducir, en relación a canalizacións de auga. Esta etimoloxía ven sendo aceptada en Galicia desde que as puxo Moralejo Laso en 1976, aínda que contradía tradicionalmente admitida para os topónimos peninsulares atestados na Idade Media como aqualata, aqualada, etc. Isto é, os galegos agolada, agualada, augalada, agolada e aguada, os portugueses aguada de cima e de baixo e agolada, e o catalán igualada. Teoría que consideraba o segundo elemento do feminino do adxetivo latino latus a un, ancho, extenso, como no caso dos compostos con pedra, pedrelada en Becerreá, perlada enchantada e peralada en Xirona. Os topónimos aguada galegos e os portugueses registrados nos textos medievais con formas como aqualata, agualada, etc., en romance aguada, entre outras, fannos pensar que nunha etapa quizáis máis antiga o étimo se sentía como unha única palabra, de aí a caída do el intervocálico, como no galego saudar de salutar en latino. Esta idea, dunha forma composta lexicalizada, explicaría ademais a non palatalización do el inicial catalán, onde do latín lupu din job, que xustifica a forma igualada fronte a topónimos como Stagn Jat, un lago francés nos Pireneos Orientais. A frecuencia do topónimo en Galicia, sumando todas as variantes, 90 idades de poboación e preto de 50 paralelos na microtoponimia, que aínda está parcialmente recollida, a pouca proximidade destes lugares a grandes cursos de auga que merezan a cualificación de anchos abundantes e a creación dun paralelo romance auga, agua, levada, levannos a manter o étimo de Moralejo. Tivéronse tamén en consideración outros topónimos da Romania, algún atestados co mesmo étimo latino, aqualata, explicados como agua abundante, pero en que hai constancia de restos de conducións de auga ou acueductos, como os franceses Les Egalats, un barrio de Marsella, ou Gualada, na Gironde, ou os microtopónimos italianos Canale Aqualada e Fosso di Aqualata.